participaron 111 compañeros e compañeiras e o resultado da votación foi votos a candidatura 100, votos en branco 11. Sale elegido como novo secretario nacional Clodomiro Montero Martínez. Bueno, no ano 76 eh, fundouse a UTBG, Unión de Traballadores da Banca de Galiza. No ano 77 se fundaron a Unión Sindical de Seguros e Reaseguros do Sindicato Obreiro Galego e a Unión de Oficinas e Despachos do Sindicato Obreiro Galego. E aí está o sérmolo do que nós somos hoxe. No ano 1994, despois de encontros e desencontros, eh, deu lugar a conversencia intersindical galega de onde nace a Confederación Intersindical Galega que somos hoxe, non? fai exactamente 20 anos. E foi por iso que lesemos o lema deste Congreso, traballando pola nosa terra, loitando pola nosa clase. E, eh, creemos que ese lema resume eh, o que somos dentro do nacemento, o que somos hoxe e o que queremos ser cara ao futuro como federación. Temos que abordar nestes catro anos un proceso que será tremendamente difícil e que vai a requerir un esforzo de todos e todas. Por iso quero agradecer o apoio ás distintas candidaturas e pedirvos unha vez máis o vosso apoio cara o apoyo caro proceso que temos que afrontar. Temos unhas eleccións sindicais a vista no ano 2014-2015 que van a ser cruciais para o sector, para os distintos sectores, pero fundamentalmente para un sector no que históricamente fomos primeira forza que é o sector da banca, un sector que nos necesita, creo que os traballadores e traballadoras do consunto dos sectores necesitan a CIGA, necesitan a CIGA nun momento como é este de recortes sociais, de recortes de dereitos e de involución, porque estamos indo a un estado no que involucionamos, no que volve a mandar a extrema dereita, no que volve a mandar a iglesia, no que os militares atreven a ameazar aos povos se si pretenden exercer o dereito de determinación. E fronte a ese retornar o pasado, nos seguimos sendo o que fomos sempre. E por eso necesitamos Eh, ante este proceso electoral que vai a ser moi difícil e nomeadamente no sector financiero eh, traballar duramente para confrontar o que é a CIGA e o modelo da CIGA co que son os comisións UGT e a patronal que van da man. O sexto Congreso da Federación de Banca, Aforros Seguros, Oficinas e Centros de Chamadas exixe o reintegro dos seus aforros en ningún tipo de quitas as persoas afectadas pola comercialización de produtos financieros tóxicos, nomeadamente preferentes e obrigas subordinadas. O sexto Congreso da Federación de Banca, Forros, Seguros, Oficinas e Centros de Chamadas exixe a retirada inmediata do anteproxecto de lei do aborto, tamén chamada Lei Gallardón, por ser un ataque inadmisible aos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres, eliminando así o noso dereito a decidir cando ser nais ou cando non selo, e non deixando este dereito en, non deixando este dereito en mans do Ranci, da máis rancia Igrexa Católica por bocado do PP. Supón esta reforma un retroceso social sometido sometendo a sociedade e, sobre todo, as mulleres aos ditados da Igrexa Católica. A situación de desemprego xerado no conxunto, no conxunto, do, no conxunto dos diferentes sectores da vosa federación. A represión e o acoso laboral e as deslocalizacións que se padecen nas empresas de telemarketing, xa se atento, vos, unísono, etc. E en todos os casos, absolutamente en todos os casos, a permanente persecución e ninguneo do noso idioma, do idioma da nosa patria, do galego. A clase traballadora, o que conquistou, o que conseguiu os dereitos que ten non xo regalou ninguén. Conquistou-nos a base de moita loita, de moito sacrificio, de perder vidas nesa loita. Polo tanto, a clase traballadora sí que sabemos que todo o que temos levou-nos moito tempo conquistado. Bueno, pois pues, estamos nunha fase dese tipo están nos quitando dereitos, a correlación de forzas é unha correlación de forzas favorable ao capital, e temos que invertila a favor da clase traballadora, e iso leva tempo. Pero, bueno, depende de nós. Somos moito máis que eles, e temos moito máis que perder que eles. Por lo tanto, depende de nós mudar esta, esta correlación de forzas, e aí a CIGA temos moito que facer, e eu estou convencida máis que a clase traballadora nese aspecto, afortunadamente, hai moitos sectores da clase traballadora que confían en nós para facer esa labor e, polo tanto, non podemos defraudalos E eu diría, pois, pues, todos estes sectores eh, en Europa, a quenes trabajamos en estes sectores que se, que se engloban en as oficinas, eh, nos llaman trabajadores de cuello blanco, non sei sé si se habéis oído o término. Pois, pues, eu diría que somos máis ben empleados e empleadas de ladrones de guante blanco. Ellos sí que son ladrones de guante blanco. Todavía hay sindicatos como ELA y como la CIGA, eh, que no sucumbimos ni a sobornos ni a subvenciones jugosas, eh, que solo nos debemos a nuestros afiliados, a nuestras afiliadas y a la clase trabajadora en general, que luchamos a diario, que es importante mantener la ilusión, a pesar de que los tiempos no son favorables, por un, por un mundo mejor donde todos y todas tengamos derecho a vivir en libertad y con dignidad y que. pues, gora Euskal Herria askatuta, viva Galiza Zeibe. Comprometidos a loita contra a globalización, a defensa dos intereses da clase traballadora, máis tamén na defensa dos propios procesos de liberación nacional e social. Non podemos nin queremos separar ambas das dúas loitas. Son parte dunha mesma concepción que nos levará a sernos máis libres. Moito os une a CIGA e a LAB como sindicatos nacionais e de clase. Compartimos loitas e objetivos e xunto con isto a solidaridade dos nosos povos e con cada unha das nosas loitas. Vimos tamén atraernos un saúdo a toda a federación, a todo o sindicato e a toda a clase obreira galega que loita por la súa liberdade. Una forza aperta, viva Galicia Ceibe, gora Euskal Herria Azkatuta e dentro dese proceso de eleccións sindicais vamos a ter que traballar moitísimo e duramente para recuperar a afiliación, para subir en afiliación, porque a afiliación é a base das eleccións sindicais. Ninguén vota en contra da cuota que paga todos os meses. De aí que se é necesario en estes momentos facer un esforzo dentro do punto de vista afiliativo. Este ten que ser un ano de afiliar nas empresas e ten que ser un ano de ir preparando as candidaturas para o proceso de eleccións sindicais que se dará sobre todo no ano 2015. Pouco máis que decirvos, agradecervos a vosa presencia, agradecervos o voso compromiso coa Confederación Intersindical Galega. Viva Galiza e viva a Confederación Intersindical Galega.